E 2 guindastres e máis de 2 horas fixeron falta para retirar un camión accidentado no concello de Brión. O vehículo articulado de gran tonelaxe saíu da vía e quedou encaixado na cuneta, Iria. Si o camión circulaba cargado de peles por esta estrada da parroquia de Bastavales e a esta altura saíu da vía e acabou metendo unha roda nesta cuneta. Para sacalo de aquí fixeron falta 2 grúas e tamén cortar o tráfico durante máis de 2 horas que durou esta operación. Os veciños da zona din que cada vez é maior o tráfico pesado nesta vía, que non ten o ancho suficiente como para que circulen con seguridade este tipo de vehículos. Non foi un accidente grave, pero sí moi aparatoso. Sucedeu á media tarde donte na estrada de Bastavaliños, que une Brión con Rois. Por motivos que se descoñecen, o camión saíu da vía e acabou atrapado na cuneta. Sacalo non foi sinxelo. O vehículo tiña dobre remolque e viña cargado de pellets dunha fábrica da contorna. Fixeron falta 2 guindastres para rescatalo e a intervención da Garda Civil e a Policía Local para cortar o tráfico. Aos veciños da zona non lle sorprende o sucedido. No, pasan camiones, trailers grandísimos, pero a todas horas, todos os días, todos os días. Es un caso serio, non sei por que tienen que pasar os camiones por aquí desta maneira. Despois de que teñen aí a fábrica, a carretera é estreita para o camión que pasa para ir para aí e vir. Queixanse de que esta estrada municipal non é axeitada para este tipo de transportes. Ao encontrarse de frente teñen que arrimar as orellas e ir moi despaciño para pasar os dous. Que incluso cando ves con un coche te ves negro vindo que tes que arrimar de bastante. E o ter que arrimar, ou ben van á cuneta ou ben invaden a senda por onde circulan os peóns. E ti vas andando e tes que arrimarte a cera por culpa do coche que se mete na acera. E yo que paso muchas veces tengo que tener muchísimo cuidado, porque ya non soy unha niña e... Un perigo que para estes veciños se solucionaría ampliando o ancho da vía. Quizáis así, din, non volverían repetirse imaxes como a deste camión encaixado na gavia.